Imagina por un momento que dúas persoas contan cunha idea brillante e están pensando en iniciar un negocio. Unha vive en Inglaterra, a outra en Galicia. Crees que ambas se enfrentarán ás mesmas dificultades ao emprender ou a hora de levar as súas empresas fora das súas fronteiras? Probablemente non, e aquí está o porqué. A cultura e o contexto importan, e moito. En Galicia, esta influencia cultural sobre o emprendemento, especialmente cando se trata de expandirse internacionalmente, apenas foi estudada ata agora. Por iso a miña investigación céntrase en descubrir como a nosa identidade cultural condiciona os nosos emprendedores, especialmente nun período marcado por grandes desafíos, como a crise económica de 2008 ou a pandemia de 2020. Para levar a cabo este estudo pioneiro en Galicia, utilicei na primeira fase de investigación un modelo amplamente recoñecido a nivel internacional, o modelo de dimensións culturais de Hofstede. Este enfoque examina aspectos culturais como a aversión ao risco ou as relacións xerárquicas e como estes factores poden influenciar a actividade emprendedora, tanto na sociedade en xeral como de maneira máis específica as empresas galegas que buscan expandirse en mercados internacionais. Cabe salientar que a internacionalización se debe considerar como unha forma de segundo emprendemento, xa que toda empresa que se internacionaliza por primeira vez está, en esencia, emprendendo novamente. Como fixen, utilicei unha metodoloxía cuantitativa baseándome no formulario de Hofstede e administrei máis dun centenar de cuestionarios. Unha vez obtidas as dimensións culturais da sociedade civil galega, continuo coa investigación, aplicando un enfoque metodolóxico mixto. Realizo entrevistas directas a propietarios de empresas responsables de exportación e, paralelamente, vou analizando datos de exportacións galegas recompilados durante máis de 20 anos polo Consorcio da Zona Franca de Vigo. E que encontrei? Descubrín que, efectivamente, certos trazos culturais desempeñan un papel fundamental á hora de emprender e internacionalizarse, especialmente en tempos de adversidade. Ademais, observo que durante as crises as empresas galegas responden de maneira particular, reducindo amplamente o tempo que tardan en internacionalizarse por primeira vez. Así, o período de case 4 anos antes da crise de 2008 reducirse de tan só un ano despois da crise do COVID-19. Aínda que se require máis investigación para confirmar a correlación completa, factores como a incerteza e a percepción cultural de risco poderían desempeñar un papel clave na aceleración do proceso de internacionalización do emprendemento. Este traballo non só rechea un valeiro académico importante, senón que tamén aporta futuras investigacións que nos permitirán entender mellor como aproveitar o noso capital humano e social, axudando así a máis persoas emprendedoras galegas a triunfar dentro e fora das nosas fronteiras. En definitiva, coñecer a nosa propia cultura non só nos define, tamén se pode converter na nosa mellor ferramenta para crecer internacionalmente.